Cando vai moito frío, o mellor remedio xa sabemos todos, é de lóxica, verdade? É abrigarnos o máis que poidamos, pero non todos os abrigos nin todas as chaquetas son iguais. Verdade, Roberto? Porque hai unha cousa que se chama aí roupa calefactable, que esa sí que nos quenta de verdade, non? Boas tardes. Quenta de verdade, moi boas tardes. É iso da roupa calefactable porque é a primeira vez que o escoito. Bueno, pois é unha roupa que leva por dentro o que é un hilo radiante e o que fai é que nos quenta como se leváramos internamente unha estufa. A ver, que estemos aquí, non? Chaquetas e chalecos. Enséñame aí o mecanismo porque eu estou estupefacta. Chalecos, diferentes colores. Bueno, o que leva esta roupa, por exemplo, na chaqueta, é que estos dous modelos quentan tanto por diante como por detrás. O que levan é un pequeno bolsillo interior. Aquí podemos poñer unha batería desas externas, que ahora veremos no chaleco. A conectamos, non conectar a luz da casa. A batería. Eso sí, non é un teléfono móvil. E con estes botóns, pois aquí regulamos as intensidades do calor, tanto de diante como por detrás, ou como queramos. Eu podo probar algo así a ver si funciona, porque eu teño curiosidade por saber se isto de verdade quenta ou non, Roberto. Imos ver o chaleco, que además este é da túa talla. Xa o temos Xa está encendido. encendido, e aquí imos regulando o que son as intensidades. Eu, xeralmente, o meu, pois, o poño en o vermello, que é o máis quente, 5 minutos hasta que xa o noto ben quente, e despois vou regulando. Como aí no quente que eu son friolera, a ver, vámoslo poñer. Axúdame aí ti, vamos a ver se isto funciona ou non, e quenta ou non. Ai, que non me entra o brazo. Ai, pero eu xa noto quentiño, Roberto, isto é como levar unha estufa. Si, e se tocamos a espalda, máis. A ver. Ai, si, hasta por fora, verdade? E ademais aguanta o auga. Ai, é impermeable tamén. Bueno, pois non se diga máis, xa me estás convencendo, Dios mío. Isto é seguro, Roberto? É moi seguro. O meu, que xa o levo usando pois fai 2 anos, e ademais, como a filosofía que temos en Oros Aventura, antes de traer algo pa tenda, o probamos, o usamos no campo, xa que nosotros, ao dar cursos de supervivencia no monte, na montaña, facer rutas senderismo, casi todos os produtos que traemos o probamos antes, o proban nosos alumnos no monte, que ao final é o medio onde se van destinar estas prendas, e cando funciona e vai ben, pois o traemos pa tenda. Podo ver a batería, a ver como é que hai que conectala. Simplemente para apagar, mantemos outros 3 segundos, apagamos. E isto para que actividades sería, Roberto? Pois o vendemos moito, por exemplo, para xente maior, para que non collan esos fríos nas cadeiras, na espalda, para xente que traballa no medio natural, o que traballa, como vosotros, na calle. Ibache dicir eu, para os reporteiros da Hora Galega vai nos ver isto, estupendo. Xa me convenceche, Roberto, eu creo que é a miña talla, que é fenomenal. Xa che vou dicir unha cousa. Unha batería de recargar o móvil. Xa che vou dicir unha cousa, a batería préstama que me fai falta agora. Quen queira pasar frío que o pase, pero é porque quere, Eu xa estou convencida, así que se me deixa xa marcho con el posto. Bueno, falamos agora. Moitísimas gracias, Roberto. Nada, vosotros.